Neste tema tampouco podo deixar de mencionar un dos silencios máis clamorosos, que por ser real é máis importante, non? Que gran silencio da nosa monarquía. E digo isto non só porque fora o que foi prometer ao Sáhara no seu día, en fin, con todo tipo de liberdades, en fin, e de compromisos cos saharauis, senón porque, eu digo sin actitud, sin ninguna, non é que me queira meter especialmente ca monarquía, podo facer 1000 veces en outras circunstancias, pero resulta sorprendente que un señor como o rei Juan Carlos, rei de España, e outras tierras que non ten, sí, porque tiña alguna máis, que se nada menos que cando morreu Hassan II, se proclamou tío, como se chama o novo? De Mohamed VI, dixo aquel, somos de la familia, e a partir de ahora, sobrinho meu, eres o meu sobrinho. Calado, pero calado, calado. E, por certo, sin que tampouco haxa a este nivel ningún comentario mediático. Vos fixadevos que curioso. Digo isto porque a mí tamén o do silencio real me preocupa, porque é o máis real dos silencios. É unha cousa absolutamente espeluznante.